Bo día a todas e todos e benvidos a esta sesión de resolución de dúbidas dos cursos de prevención de riscos no contexto da COVID-19. Estamos hoxe con tres dos docentes do curso. Sabedes que o curso ten seis docentes que repartimos en dúas sesións de resposta de dúbidas, tres en horario de mañán e tres en horario de tarde para facilitar a asistencia de todas as persoas dos diferentes cursos. Estamos en esta sesión de resolución de dúbidas, vamos a encarar tanto dúbidas presentadas por persoal docente como por persoal non docente, do mesmo xeito que nos materiais formativos tamén, aínda que hai particularidades para cada un dos colectivos, se tratou de manter unha visión xeral e de conxunto porque os centros educativos funcionan como un todo e así debe ser na resposta aos retos que afrontamos pois, pola situación de pandemia actual. Temos con nós sin ningún orden en especial e só coa orde coas que os teño eu aquí anotados, a Pablo Díaz. Pablo Díaz, graduado en Enxeñería de Edificacións, ten o título de Enxeñería en Enxeñería de Edificacións, é o xefe de Servizo de Prevención de Riscos Laborais da Xunta de Galicia, da parte de Presidencia, é dicir, non da parte de Educación. Ten moitísima experiencia formativa, fai cada ano pois unhas 100 horas de cursos de formación, fundamentalmente na EGAP, polo que é posible que algunhas de vos coincidirades con el antes en formación. É un pozo de sabiduría no que ten que ver con prevención de riscos laborais no entorno da administración pública. Ten moita experiencia explicando prevención de riscos en oficinas e despachos, que ao final é un pouco un dos ámbitos que máis nos afectan nos centros educativos, e tamén en atención ao público, que tamén é outra cuestión pois que nos afecta por canto atendemos a alumnado, familias e demais nos centros educativos. Tamén é experto en primeiros auxilios e emerxencias. Tamén está con nós Carlos Castro. Carlos é licenciado en criminoloxía, diplomado en ciencias de seguridade pública, máster en prevención de riscos laborales, técnico de autoprotección e ademais técnico medio en mergullo profesional, COCAL. Tamén ten unha perspectiva 360 grados moi interesante en todo o que ten que ver coas situacións de riscos, e ademais é formador da Academia Galega de Seguridade. Fai moita formación, así como Pablo traballa moito coa EGAP, Carlos traballa moito coa GASP, que, se non me equivoco, está na Estrada, verdad, Carlos? Sí, correcto. É coordinador docente do ciclo medio de emerxencias e protección civil, e, bueno, traballa, ten moitísima experiencia na docencia asociada a todo o que ten que ver con prevención de riscos, e ten tamén experiencia na docencia COVID na Escola Nacional de Protección Civil, co cal pois tamén ten unha visión moi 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 completa. E tamén temos con nós a Fran Guerra, que é docente no CIFP Ferrolterra de Electricidade Electrónica. Fran é enxeñeiro técnico industrial e é técnico superior en prevención de riscos. Pero, se me confundo con algo do que estou dicindo de vos, me corregides, sin ningún problema, estou lendo os currículos. E ten tamén experiencia na prevención de na formación en prevención de riscos en diversos ámbitos de especialidade, e tamén aporta unha visión moi importante que é a do centro educativo desde dentro. Cando se fixeron os dous grupos de tres persoas e tres persoas, procuramos que houbera pois estos perfis de un responsable de prevención de riscos laborais da administración, unha persoa con unha especialización máis no ámbito pois da protección civil e do mundo un pouco máis, digamos, xeralista, e unha persoa docente, unha persoa que estuvera no día a día dos centros educativos, bueno, pues enfrentándose durante todo este curso aos riscos e as incertezas as que temos vivido durante este ano, que non son poucas. Sin máis, vamos a empezar a intentar respostar dúbidas. Estábamos comentando un pouco antes de empezar que, bueno, que importante
entender que vamos a intentar, ou eles van a intentar, e eu me vou a limitar á parte máis fácil, que plantexar a dúbida. Eu o teño, son a que máis fácil o teño xe. Vamos a intentar respostar as dúbidas que nos chegaron tendo en conta que é unha visión moi resumida do problema real, que moitas veces é trasladar a dúas líneas o que posiblemente é un problema máis complexo e máis real ou unha situación real de un centro educativo. Co cal, aínda que moitas veces a solución pode parecer sinxela e directa, seguramente non o é tanto e pode estar suxeita a interpretacións. Haberá cousas que non sexan facilmente respostables porque haberá que analizar a situación puntual, concreta e específica. E logo, moitas veces, a resposta que vos vamos a dar é unha resposta xeral que ten que ver con que se faría a nivel xeral, pero que logo o mellor no centro educativo se resolveu ou se resolve de outra maneira, pois porque hai unhos condicionantes particulares e diferentes que dos que nós non somos conscientes. Isto é importante poñelo por diante. A maioría das respostas que se van a dar están baseadas en normativa. Hai normativa que é moi clara e hai normativa que está sometida tamén a interpretacións e que vai a depender daquela que se faga ou daquela que sexa de aplicación en cada momento. Isto un pouco que o teñades en conta cando bueno, pues escoitedes as diferentes respostas. Tamén vamos a intentar, si vedes que nos quedamos así en un momento mellor todos calados ou estáticos, é que vamos a intentar non pisarnos uns a outros porque a sesión está doblada en lingua de signos, está traducida en lingua de signos, por supuesto, para garantir accesibilidade e chegar a todo público posible. E entonces temos que facilitar un pouco a labor da persoa intérprete, porque se si empezamos a falar todos á vez, pois non nos pode traducir a todos. E esa é a razón, non pensedes que o mellor se caeu ou tal, se si nos quedamos un momentiño estáticos é porque vamos a facer un esforzo consciente de non falar uns sobre outros, vale? Entonces, como hai un poquinho de lag, a veces, pois pode dar esa impresión. Arrancamos, se vos parece, e eu vou, se vos parece aos tres, eu vou lanzando as preguntas e quen se considere un pouco máis solto na resposta, porque tendes ámbitos de especialidade complementarios, pois empeza e se alguén quere engadir algo máis despois e puntualizar, pois engade sin ningún problema. A ver, empezamos, por exemplo, por esta. De unha persoa que traballa con alumnado de infantil e a parte da ventilación utiliza mascarilla. Si ten que utilizar algún outro medio de protección máis, é dicir, utiliza ventilación e mascarilla e si necesita algo máis porque traballa con alumnado de educación infantil. Todos á vez non, tampouco, quero dicir. Que o tema de infantil non o tratamos nós. Bueno. Entón é moi arriscado dar unha resposta a isto. Porque os rapaces non levan mascarilla moitas veces. Bueno, claro. Ela entendo que fai a pregunta dende un punto de vista de da autoprotección dela, de como se Exacto. terá que protexer. E bueno, simplemente a día de hoxe os parámetros fundamentais son o uso indiscutible da mascarilla, un sistema de ventilación cruzada pode ser eficiente, é unha boa limpeza e higiene de mans. Realmente se comparten espazos ou un sujeto tocan cousas, pois higienizar, que non desinfectar da mellor maneira posible as zonas de contacto. Eso podría ser unha pauta de autoprotección bastante xeneral, pero ao mesmo tempo bastante boa. Correcto. Así, comparto 100% a opinión. Perfecto. Di outra persoa, non sei ben cales son os grupos de convivencia nunha aula de 5 a 10 alumnos e a que se refire con grupo colaborativo. Entendo que unha persoa que fala dos grupos de primaria, nos que hai, igual aí sí que podo respostar eu, un grupo no que todos forman parte do grupo de convivencia, por exemplo, en infantil ou en primaria, todos os alumnos da clase forman un grupo, pero dentro dese grupo se fan subgrupos de entre 5 ou 5 a 10, no caso de escolas que
teñen moi pouquiños nenos. Imaginade un CRA que ten 7 alumnos, unha escola infantil que ten 7 alumnos, non lle dá para facer 2 grupos de 5, xunta os 7. E isto é un pouco por sectorizar toda esa gran aula de 25 rapaces en pequenos grupos para que se xa máis fácil facer a trazabilidade. A eso é o que se refire a diferencia entre o grupo de convivencia, que é toda a aula, e os grupos colaborativos, que é esa sectorización en grupos máis pequenos dentro da aula, bueno, pues porque a hora de trazar dalle moita información tanto ao profesorado como á central de seguimento de casos. Si vos parece, cando eu saiba a resposta, tamén respondo e xa está. Perfecto, perfecto. Vale. Di outra persoa, no meu caso, traballo nunha aula pequena sen ventás. Acuden poucos nenos e sempre teño a porta aberta, pero neste caso sería necesario un purificador, é dicir, unha aula pequena que non ten ventás, ten a porta aberta e con poucos nenos. Vale, eu vou dar a miña opinión, vale? Neste caso, evidentemente, poucos nenos, cantos son, de acordo? Hai que telo claro eso. Despois, penso que para estar o máis tranquilo posible, o que faría é poner un medidor de CO2, de acordo? Para ser o limpo, o cargado, entendámoslo así, para facelo de forma coloquial, o cargado que está o ambiente e o aire, de acordo? Entón, con iso é unha boa referencia para saber en que momento incluso podemos facer que os alumnos salgan da aula, debido a que a ventilación é escasa. Tamén, evidentemente, por un purificador tamén é unha boa solución, de acordo? Eu creo que, además, agora así de principio que estamos comenzando isto, penso que o máis importante tamén é recordarle a todo mundo a teoría do queixo suizo, vale? Unha soa medida por sí soa non vai... Vale, de acordo, vale, evidentemente, a mascarilla é, vale, pero sempre é moito mellor todas xuntas. Quizá algún, en un momento dado, falle, pero as outras contrarrestan. Entón, que non temos a calidade de aire, evidentemente, bueno, pois entón, a mascarilla sempre, intentar roles de traballo en que igual, vamos pensar que están dentro da aula os nenos 50 minutos, de acordo? Pois entón vamos a intentar que só estén 40 e 10 fora con a porta aberta, entendedes? Formas de traballo e organización que faciliten a ventilación. Totalmente de acordo. Perfecto. Vale. Se un alumno ou alumna dá positivo en COVID-19 tras realizar un examen, antes da corrección do examen, hai que deixar o mismo en cuarentena? Se hai que deixalo, canto tempo? Logo, bueno, continúa falando, porque algunhas preguntas son moi breves, pero outras son super extensas, e aquí o que ven a decir é que ao principio se falaba moito dos riscos do papel e de canto tempo, bueno, situación maio de 2020 que deixábamos os libros en cuarentena 14 días e demais un pouco. Claro, di isto ten cambiado e realmente hai que deixar un examen en cuarentena e se hai que deixarlo, canto tempo. Riscos de contagio por papel, en resumen. Complexo. É unha pregunta moi específica esa. Non está avaliado nestes momentos unha duración máxima. Si os científicos, os comités científicos están a falar xa que a presenza do virus en superficies sólidas ou con un grado de absorción, pois, bueno, estamos a falar de un tempo moito máis razoable do que estábamos a falar na época, no tempo de maio. Naquel momento non se sabía, non se tiña moita información que nestes momentos se ten. Polo de pronto, pois, bueno, pois efectivamente hai que ter un pouco en conta que, bueno, que pode haber absorción de determinadas sustancias, pero, bueno, tampouco unha cuestión, penso eu, que como para ter en conta de cara á primeira etapa na que vivimos. Preocúpame a min personalmente máis as superficies limpas
pulidas onde o millor non haya ese grado de absorción. O sea, son millores para limpeza, pero o millor o producto pois persiste un pouco máis, pero bueno, é a miña opinión. Creo que perdimos un momentiño o audio de Pablo e ahora mismo non o podemos escoitar. O protocolo en este momento, ao respecto de bibliotecas, fala de 4 horas de para libros e demais, entendéndose que son non é un papel normal, senón que son superficies pois máis ou menos enceradas, incluso algo plásticas dos libros, non? Vale. En canto recuperemos o audio. Ah, vale, Pablo. Non sei se non nos escoitaches, se queres aportar algo respecto do papel. Si nos escoitaches, Vale. En principio, entonces, entendemos que non é tanto unha cuestión de cuarentena, porque o papel é poroso e, bueno, con que non nos poñamos inmediatamente xusto pim pam, sería suficiente, que non hai que pensar en aqueles tempos tan extensos de que estábamos falando en maio de 2020, ¿no? Vale. Intento mezclar preguntas de cuestións diferentes para que un pouco nos dé a pé a debate, ¿no? Séguese a mesma denominación de contacto estreito nun centro educativo que no resto dos ámbitos, é dicir, a persoa que estivo en contacto con un caso positivo máis de 15 minutos a menos de 2 metros sen máscara? Vamos a ver, penso que esa é unha definición que ven no protocolo do Ministerio de Sanidade para os servicios de prevención. O protocolo modificouse moitas veces e a definición non cambiou. Con lo cual, ese un contacto estrecho é iso. Mientras non se diga o contrario. Vale. Hai unha persoa que di, queremos saber se se poden facer roteiros dado que se priorizan as actividades no exterior. Isto é, se poden sair, entendo que a facer excursións, pequenos roteiros, paseos. Bueno, Carlos, queres contestar ti? No, bueno, pode ser compartida. Eu penso que todas as actividades ao aire libre, sempre cando manteñamos a distancia de seguridade e uso permanente da mascarilla, penso que poden ser perfectamente factibles. Outra cousa é que estes dous parámetros básicos, o uso da mascarilla e as distancias de seguridade en momentos o millor en que teñen que almorzar, comer un bocadillo ou calquera outra cousa, é a peculiaridade, pero como tal o espazo aberto precisamente é unha cuestión favorable a Es que eu que añadiría iso, que é o máis favorable, o espazo aberto é o ideal. Ora, sempre acordémonos de respetar as demais medidas, evidentemente. Eu podo vos aportar unha experiencia persoal no meu centro. Agora de facer algunha excursión ou algunha visita, o que se fai, o problema máis importante cando están xuntos no transporte, se que hai transporte, ¿no? Yeah. O que se fai é coller minibuses ou buses adaptados para que teñan máis plazas das que rapaces levamos, nada máis, porque ese é o momento crítico onde se xuntan todos. Pois, me parece moi bon apunte. Sí, estupendo. Moitísimas gracias, Fran. Que pregunta aquí, pregunta alguén se as indicacións que se dan ao centro desde Educovid aplicación ou o servicio de alertas epidemiolóxicas para aplicar despois da confirmación dun caso positivo poderían ser por escrito. En principio non está previsto por como funcionan, é dicir, se dan a cada persona e non está previsto. Non entendo si poderían ser... non está previsto que funcione así a plataforma, isto é tan sinxelo como isto, porque funciona moito por contacto coas distintas familias. En outra cousa é coas relacións coas xefaturas territoriais de sanidade, de saúde pública, que aí sí que hai unha relación por escrito e si se fan.
de alguien. Son profesor de música en secundaria en un CPI con un máximo de 15 alumnos por grupo de primeiro a cuarto de ESO. A dirección do centro prohibiu o uso da aula de música desde o comenzo deste curso, argumentando que era unha forma de seguir as medidas anti-Covid dos protocolos. A aula de música ten unha separación suficiente de 1,5 metros entre cada asento para dar clases teóricas e de interpretación cos instrumentos de láminas, enténdese cos instrumentos orfos de percusión, os metalófonos, os xilófonos e demais. E usando cada alumno do grupo o mesmo instrumento coas mesmas baquetas todo o tempo, co cal dá a entender na explicación que fai, que estou resumindo, que serían fácilmente desinfectables despois esas baquetas. Desde logo non estaba previsto nin usar flauta, nin facer práctica de canto. A pregunta é se este tipo de medidas están realmente xustificadas. Prohibir ou utilizar un aula de música, por exemplo. A ver, vou me atrever eu. Evidentemente, eu non entendo de música nin de canto, e parece que ten toda a razón a persoa que fai esta pregunta. Pero claro, aquí, ese tipo de decisións tomou na súa equipo COVID do centro, que é quen mellor conoce o centro. Entón, é discutible, sen conocer o porqué. En todo caso, estas preguntas eu remetiría ao equipo COVID do centro, que as estudie. Se non nos gustan, pois hai que asumilas. Claro. Hai que asumir o bo, pero tamén os erros, no caso que os haya. Sería o que diría eu aquí neste caso. Perfecto. Sigo facendo así algunha pregunta das que nos chegaron. A maiores das medidas xerais, lavado de mans, uso de máscara, aire de instalación, xixenización de material antes e despois da clase, que medidas específicas deben tomarse en actividades grupais de colaboración, oposición ou en actividades ximnásticas, en actividades deportivas, vale? Para non incurrir en ningún tipo de ilegalidade. Bueno, podemos suavizar la pregunta, Última parte. A ver, igual podemos suavizar la pregunta. A ilegalidade é unha cuestión un pouco... Sí. Que medidas tomaríades vos para poder facer actividades grupais de tipo colaborativo, de tipo de confrontación, de oposición, di? Actividades ximnásticas como a crossport, di? Descoñezo, o sea, manifesto a miña desconocimento absoluto ao respecto, pero entendo que a idea que hai detrás é decir, como podemos facer actividades grupais deportivas coa máxima seguridade posible. Vamos a deixar ese término ilegalidade que un pouco así. Coa máxima seguridade posible. Porque efectivamente, bueno, entendemos que as actividades deportivas pois teñen estado aí no foco, sobre todo en espacios pechados. Igual non sei se vai un pouco por aí a posible resposta. Vou atreverme, vale? Que vamos a ver. Penso que esta persoa o que ten que pensar é, sobre todo, o problema que ten é a distancia de seguridade, entendo, non? É dicir, eu reconozco a miña ignorancia tamén en o sentido de que é a Crossport, pero vamos a entender que o seu problema é que a xente, cando fai actividades grupais ou fai deporte xunto, etc., está en contacto. Ben, xa sei que pensarán moitos do deporte, pensarán que non pode ser, pero hai que entender que no deporte tamén hai que levar a máscara, de acordo? E que eu, entonces, como complemento a, bueno, xa sabemos que non gardan a distancia de seguridade, o que podemos facer antes de facer o deporte, hixiene de mans, e hixienizar todos os materiais, de acordo? O deporte ca máscara, e despois, cando termine ese deporte, outra vez o mismo proceso de higiene. Evidentemente, comete unha ilegalidade, cuidado, que non ese é un término da pregunta, non meu, que porque non gardan a distancia de seguridade. Bueno, pero tamén volvemos á teoría do queixo suizo. Todas xuntas, de acordo, cando unha non está, as outras funcionan. Entón, penso que hai un pouco por aí. Penso eu non, eu sin problema, bueno, é a miña opinión, vale? Sin problema, se pode facer deporte, se pode facer deportes de equipo, de baloncesto, non sei a cos por o que, pero fútbol, etc. e tal. Ahora, sempre con a hixiene de mans e de os materiais,
e sempre ca mascarilla. De acordo? Outro tema é que seguro que se esa persoa estuvese aquí, que se se pode facer deporte ou non ca mascarilla. Eu sou dos que opino que deporte a nivel aficionado, amateur ou de amistade, para echar unha pachanga se pode levar a mascarilla perfectamente. Estive mirando mentras falabas de aquí, gimnasia acrobática. Entón entendo que hai un contacto moi directo e moi cercano entre as persoas. Porque o matices un pouco máis. Sí, sí, a ver, é unha cuestión tamén, e incluso eu valoraría moito o esforzo que se fai. Canto máis esforzo, máis, partindo da base que se ten que levar a mascarilla, como vendí Pablo e Fran, obligatoriamente, vas a ter, independentemente da túa capacidade física, vas a ter un sobreesforzo, vas a ter un déficit respiratorio, vas a hiperventilar, vas a facer unha serie de cuestións que o mellor o que hai que valorar é máis, decir, bueno, que tipo de actividade poido facer, cal non poido facer por o esforzo físico que teño que facer. Outra cousa importante son as ventilacións entre grupos dos locais, sobre todo se están fechados. Eso tamén é unha cuestión que a xente non se debe de esquecer. Para min a teoría que di Pablo, ¿no? A teoría do queixo suizo, canto máis medidas tomemos, se falla unha, vai ser completada pola outra. Para min é unha das praxis que se debería ter dende o primeiro momento. Perfecto. Traslado vos outra. Se unha persoa sintomática dá positivo na PCR e despois de pasar 10 días en illamento de ter recollida da mostra diagnóstica, o persoal facultativo o permite, como din os apuntes, e non é necesario realizar unha nova PCR para suspender as medidas de illamento nin para reincorporarse á actividade laboral, iso quere decir que a persoa xa non é contagiosa. É decir, pasados 10 días, desde que foi positivo, a persoa non é contagiosa. En persoa sintomática, persoa que foi asintomática, porque sabemos o tema dos 3 días como asintomática, cando menos, cando pasaran xa 10 días. Non podería contestar, non tería unha cuestión. Todo está pendente dunha avaliación médica e sobre todo dun aconsellamento médico e facultativo, realmente. O tema de que poida ser ou non poida ser, eu son máis das medidas preventivas que teño que ter a diario. De feito, pois o comité sanitario pois está diariamente en contacto con persoas con COVID e bueno, pois teñen as súas medidas de protección. Penso que non é unha cuestión de que teña que ser excluída por decirlo de algunha maneira, non? Bueno, pois tivo un proceso sintomático e, bueno, pues está en proceso de remisión ou de avaliación, pero penso que ten que ser un concepto médico máis que docente. Mira, eu que creo que hai que transmitirle a xente que non fagamos cousas que se hai en que sentido. Ben, ti, esa persoa probablemente comunicou o caso á plataforma coronavirus do Sergas. Teña asignado un rastreador, de acordo? Ese rastreador o chama e vai facendo un seguimento, de acordo? Pois se o sistema está montado de tal forma que esa persoa pode volver porque un rastreador se o comunicou, xa está. É dicir, non tenemos que plantearnos outras cosas, etc., que porque, hombre, temos que entender que o rastreador, cando fai volver, cando dice xa está, xa usted pode volver, é porque fixo varias preguntas. Ten vostede síntomas, como se encontra, sabe, ten fiebre, todas estas cousas. Hombre, o sistema está montado de unha forma que temos que pensar que hai que confiar en ele e que funciona. De acordo? Pareceme moi, moi interesante isto que comentas, Pablo, de confiar un pouco nos demais, porque para abordar unha situación de emerxencia sanitaria como esta, de pandemia global, non nos queda outra que ocuparnos moi responsablemente a nosa parte e confiar na parte dos demais, como un equipo, ou resolvemos isto como un equipo ou non o resolvemos. E, de feito, na pregunta eu estaba destacando, mentras estaba desfalando, que di, e o persoal facultativo lle permite, decir, alguén con coñecementos suficientes tomou esa decisión
Coa que podemos estar máis ou menos de acordo, pero que unha persoa que sabe e que tenga capacidade para tomar esa decisión. Entón, eu creo que aí hai que confiar en que as cousas se fixeron razoablemente ben, así está sendo hasta ahora. Me parece moi, moi importante ese matiz que introducías. Hai outra pregunta con respecto ao uso do gel hidroalcohólico. Lin, no último tema, que non é aconsellable o seu uso en infantil e incluso nos dous primeiros cursos de primaria, que se entende que o axeitado é o lavado de mans. Sin embargo, se fai o uso nestas idades, por que non se aconsella e por que se sigue usando? Esa é a pregunta. Xel hidroalcohólico en infantil, primeiros dous cursos, agora xa outra vez coa nova lei, primeiro ciclo de primaria, ata os 7 anos aproximadamente. Por que non é aconsellable e por que se sigue usando? Penso que non é aconsellable polo tema do alcohol. Estamos falando de rapaces, aínda que é un alcohol diluído, os rapaces sabemos que levan todo a boca. En todo caso... E os ollos. Os ollos, pero bueno, en todo caso, sempre o mellor é lavar as mans. Se todos laváramos as mans 20 veces o día, non facía falta o xel hidroalcohólico. O xel hidroalcohólico entendo que é unha forma rápida, instantánea, de evitar agua, toallas, papeles para secarse, é unha cousa rápida de higienizar ou de manter as mans relativamente limpias. Por eso penso que para os rapaces o máis axeitado é lavar as mans. Sí, totalmente de acordo, é unha cuestión de tempos, de material, con mellor, por esa actividade primaria que é lavar as mans, le van asociadas toallas, un montón de cuestións de residuos, entre comillas, que é tempo para poder facer, pero bueno, é unha cuestión de reflexionar como cidadáns, o sea, se algo ten positivo esta situación, é que temos que replantexar moitos dos nosos hábitos diarios, tanto no contexto das nosas casas como fora delas. Eu penso que é unha cuestión que se está poñendo moito en boca. Non temos moitos catarros, por non decir ningún, o uso reiterado de a limpeza de mans é fundamental, estáse demostrando que a virulencia baixa. E, bueno, pois son dos que digo que o uso da mascarilla, por poñer un exemplo, vaise quedar por moito tempo porque estamos vendo de que baixa moito a incidencia de catarros e un montón de cuestións. É un pouco o que comentaba Fran, o uso do xiel, basicamente é unha cuestión rápida, higiénica, que dan as garantías, pero ten unhos efectos colaterais importantes como son os alcohóis propiamente ditos. Pablo, non sei se querías comentar algo. Sí, bueno, en referencia ao que dixo Carlos, xa sei que, mira, eu estou tamén, como todos, me imagino, hasta as narices da mascarilla, vale? De acordo. Pero, mira, non estaría nada mal se despois de toda esta experiencia os gobernos mandaran en novembro, dezembro e xaneiro o mascarilla obligatoria para toda a poboación. O sea, sí, lo digo medio como chascarrillo, ¿vale? Que claro, ya sé que nos está viendo mucha gente, ¿eh? Que quede claro que es un chascarrillo, pero por algo saúde, más que nada, porque no te ataquen por la calle. Pero vamos, lo que dijo Carlos es totalmente cierto. Es decir, creo que fue, no sé si a semana pasada o primer caso de gripe se apareceu, ¿no? Vi unha noticia, creo que foi na Voz de Galicia ou en algún en un periódico que ponía que o primer caso de gripe, pues eso é debido a máscara, evidentemente. Así que nada máis. Nada, e o lavado de mans, se queredes completo un pouquiño, porque coñezo un pouco a historia de cando se cambiou isto no protocolo, isto non estaba no protocolo, creo recordar, de en setembro seguro que non estaba, e se engadiu en novembro, na versión do protocolo do 4 de novembro, e nos anteriores non estaba. E se recordades, porque saíu en prensa, pois houve algún caso de algún neno pequeniño que collendo xel hidroalcohólico, tendo as mans moi moi empapadas en xel hidroalcohólico, yo tirou a outro compañeiro
con tanta puntería que lle entrou nos ollos e houbo pois dano, claro, dano ocular, non? E entonces pois se engadiu un comentario no protocolo, Sanidade engadiu na entre as recomendacións sanitarias, bueno, o que acabades de comentar maravillosamente, que é mellor lavar as mans e deixar o xel hidroalcohólico para cando non quede máis remedio, cando sea pois moi inviable proceder a ese lavado de mans, pois porque non temos lavabos a man para todos ou polo que sea, reducir ese uso do xel hidroalcohólico ao mínimo imprescindible e controlando sempre moito que a cantidade que solte o pump que non sea, pois, vou a estar frotando as mans 3 meses, que iso é o que pasa algunhas veces, que o PAM solta moitísimo, incluso para un adulto. Entonces, para un neno pequeniño, que as mans son como nada, bueno, pois, si frota un ratiño e a paciencia dos rapaces sea que fan así, e logo esas mans están empapadas en alcohol, e si tocas nos ollos ou tocas un compañeiro, pois, pode dar máis problemas. Entonces, é un pouco tratar de fomentar o lavado de mans, reducir o uso do xel hidroalcohólico para minimizar as posibilidades de accidentes. Non sería outra cousa. Vale. Bos días. A miña dúbida sobre o sistema de ventilación na aula é a seguinte. Ten que ser ventilación cruzada cando os nenos están na clase ou cando saen dela? E mentras están na clase, é sempre directa? Entendo que quere decir que se mantén esa ventilación ao longo do tempo. En resumen, como ten que ser a ventilación cruzada, con nenos dentro, con nenos fora? Que hai, de feito, hai como 3 preguntas máis sobre este tema, o sea que si podedes abundar un pouco sobre como se ten que ventilar un aula, eu creo que vamos a respostar como 5 ou 6 preguntas así casi de golpe. Bueno, aquí eu vou tomar o papel de falar. Penso que está un pouco mal interpretado nos centros. Non é obrigatorio ter as fiestras abertas durante toda a clase. Sempre, que é moi recomendable, evidentemente, pero sempre que as condicións climáticas sean favorables e o permitan. O que non ten sentido que vayan os rapaces, penso eu, a clase con mantas ou abrigados porque papan frío ou que veñen con saballóns, como me ten pasado, non? É unha exageración da norma, é dicir, hai que chegar a un punto intermedio. Sería o preferible, sí, pero non vai a morrer o rapaz de frío, entón, hai uns períodos mínimos, xa falados no curso, que hai que manter esa ventilación, e xa está, hai que ter un pouco de sentido común neste caso. Sí, eu totalmente de acordo co que acaba de decir Fran. Hai un dito que matar moscas a cañonazos, non? Pois non. Aquí se trata, incluso, penso que foi nas primeiras preguntas, Pablo, o dixo con moito certo, as medición de CO2 a medición do ambiente é unha cuestión tamén, quizáis, un poquinho máis técnica, non? Pero non hai que embarullar a manta na cabeza, é dicir, hai que facer ventilacións espaciadas. Quizáis un pouco o tema da ventilación cruzada e a ventilación directa son cuestións aí un pouco máis que o mellor deberíamos de matizar mellor, pero simplemente o que ten que haber é intercambio de volumen de aire, que non estemos a falar dunha masa gaseosa, por decirlo así, dunha forma moi levado un pouco a miña profesión, os fumes, non? E os gases. Realmente, ao final, despois dun incendio en vivenda, non solamente apagar o lume, sino hai que ventilar absolutamente toda esa vivenda e, sobre todo, facer unha medición posterior para que as cargas de gases non señan nocivos para despois permitir a estancia das persoas que viven aí, non? É un pouco o sentido tamén un pouco común. Perdón, que non comentei ao principio, falei de toda a túa experiencia formadora e docente e non dixen que eras bombeiro. Entonces, pero penso que é un bon exemplo porque neste caso, pois, como virus non o vemos, a aclaración e o exemplo dos fumes, aí sí que o vemos e que vemos claramente a efectividade dunha boa ventilación, ¿no? Se non chega a ser pola ventilación, moitos dos nosos sinistros que temos no día a día serían moi difícil de resolver, moi dificilísimos. Pablo, non sei se queres engadir algo. Non, vale, perfecto.
Eu iba a comentar tamén que na última guía de medidas para centros educativos do Ministerio de Sanidade e do Ministerio de Educación, son guías conxuntas, establecen tamén a importancia desta ventilación cruzada, de facela intermitente, de manter pues, os niveis de ventilación pois nunha concentración de CO2 razonable, entendendo o CO2 ou insisten moito como un indicador indirecto de posible presenza de bioaerosois, non tanto porque unha concentración de 800 ou de 1000 partes por millón de CO2 vai a ser un problema. E recalca moito, e isto sí que me parece importante recalcarlo tamén, que non se recomenda con carácter xeral que ora todos os centros teñan medidores de CO2 en todas partes, porque o importante é que o medidor de CO2 o manexe persoal que sabe manexalo, que este axeitadamente calibrado, posto no sitio no que ten que estar posto, porque as medicións varían moito según onde o sitúes, etc. Co cal, o importante, sobre todo, é manter unha boa ventilación de xeito regular. A porta aberta e as ventanas tamén. Insistir moito en isto que estades comentando todos, non? Trasládanos tamén outra compañeira. Que pautas hai que seguir, por cambiar un pouco, por ir mesturando temas, que pautas hai que seguir para a retirada dos EPIs? Cal é o primeiro elemento que retiramos para non contaxiarnos desde un principio? Como non indique, eu creo que nos podemos poñer no caso peor, que é despois de acompañar a un alumno no espacio COVID, que cando levas, pois, eu creo que o maior número de elementos de protección individual que se levan en un centro educativo por COVID. Pablo. Imos ver, como sabedes, mira, isto podedes encontrarlo na página web do Sergas, vale? Todos, a retirada de luvas, xa de entrada, de acordo? Temos que tener unha cousa moi clara todos. Non debemos tocar a parte exterior das luvas, vale? Perdón, non pode entrar a parte exterior das luvas en contacto con a nosa man. Entón, unha luva, a quitamos así, tiramos dela, e tiramos así, se tuviese unhas luvas, faría o exemplo, vale? De acordo, tiramos así e sale, plum, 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 a vasoira. Despois, estos dous dedos, os metemos dentro e sacamos as luvas, vale? Bien. Despois, a mascarilla polas gomas. Bueno, esto a mascarilla non ten ninguna ciencia. É dicir, así polas gomas, pum, e tal. E despois, se xa ten pantalla facial ou que sexa, pues pode collelo por aquí, por el arito este que ten, o pone encima da mesa e como eso non vamos tirando, pois o fumigamos ben con xel hidroalcohólico, etc. Despois non sei que máis pode pasar, se levamos unha bata ou algo, algún bata de traballo, pois evidentemente a lavala, de acordo? Directamente a unha bolsa pechada, de acordo? Que deberíamos ter un contenedor, un cesto, eso depende de cada centro e de cada tipo de traballo, vale? Un contenedor de roupa ou algo pechado, a poder ser, se é contenedor con pedal de pé, sabes que como as vaso, como igual que a vasoira, es decir, igual que o lixo, un pedal que abre a tapa, vale? Para ter o menos contacto posible. E penso que, non sei se esquezo algo, penso que non. Eso que se refería máis a non o xeito de facelo, senón a orde, de cal se quitaba primeiro e todo, que foi o que respondiches. Sí, máis ou menos. Penso que a pregunta iba orientada hacia aí, non? Sí, sí, de logo, a pauta básica sempre é que en ningún momento temos que ter contacto coas fontes de posible contagio e de introdución do posible contacto nas vías respiratorias, seña boca, orificios nasais, etc. Eso, como moito, eu aportaría que despois de facer isto, lavado de mans, desinfección de mans. A partir de aí, cerras o círculo e punto. O risco cero non existe. Non existe. Sempre temos que ter unha porcentaxe mínima, pero é o que temos que intentar reducir, que iso vaya ao mínimo. É outro concepto que penso que seguramente habrá preguntas sobre iso, etc., de toco isto, toco outro e tal. Mira, todos temos que ter unha cousa clara. Por tocar non pasa nada. Por tocar non pasa nada. De acordo? O que sí que pasa é que despois de tocar me elevo a man
a oído, a nariz, aos ollos, a boca, de acordo? O que estudiamos, o que todos os nenos e nenas estudian nos colexios, de os orificios que ten o corpo humano introductorios dentro do seu organismo, de acordo? Entón, é aí o problema. Ora, eu podo tocar, eu como docente, podo tocar todo o material dos nenos. Ahora ben, sei que despois de facelo, tengo que hacer una higiene de mans, de acordo? Evidentemente, alguien te pode decir, mira, Pablo, que eu paro todo rato, si cada vez que toco algo tengo que higienizarme as mans, así higienizo 30 ou 40 veces ao día. Pues non, hombre, tío, que tens que facer es durante a hora de clase, lembrar, é difícil a veces, que facelo pues, aos 50 minutos, aos 30 ou aos 20. Tens que lembrarte de non levar as mans a esas zonas. E cuando, al cabo dun rato, ponerte o xel. De acordo, como as luvas. Eu, personalmente, de acordo, non recomendo as luvas. Non sei se me estou adelantando ás preguntas, vale, pero bueno. Xusto estaba marcando que hai unha despois que en que situación, excluindo as médicas, é necesario o uso de luvas. Así que xa engancha e continúa. Eu non recomendo o uso de luvas, de acordo? Por que? Porque penso que fan unha falsa confianza, unha falsa seguridade. Ben, eso sí, ahora, aquelas personas que puedan tener alerxias ou algún tipo de dano por ser hidroalcohólico, sí, aí podes póntelo, pero ese tipo de luvas é para protexerte do xel de hidroalcohólico, con lo cal, a higiene de mans ten que ser igual que como si non as levases, de acordo? Porque dá unha falsa seguridade? Porque eu penso, ah, mira, toquei todo isto como teño luvas non pasa nada, pero despois, al cabo de unha hora ou dúas, me rasco a nariz ou me rasco un ollo ou oído, xa temos un problema, de acordo? Entón, é importantísimo de que cada profesor ou cada docente ou cada persoa, de acordo, se analice e pense cada canto vou a facer a higiene de mans en función de como son meus roles na clase. Entonces, cada un pondrá 50 minutos, 30, 40, en función disso. Vale? É o que penso. Na mesma liña, teño dúas preguntas que fago xa xuntas, porque así eu creo que enganchades co que estades comentando. Que mascarillas debe usar diariamente o persoal de limpeza estándar no día a día? E outra dúda é de unha persoa sobre a mascarilla. Di, eu traballo sola na quenda de tarde no colexio. Neste caso, a mascarilla é igualmente obrigatoria, tendo en conta que entro nas aulas, baños, e manipulo papeleras, etc., ou solo recomendable? Di que as luvas as leva sempre postas hasta o final da quenda. Vale, estas son as dúas preguntas. Que mascarillas usar persoal de limpeza e se é obrigatorio cando se traballa sola nun centro? E hai algunha pregunta máis tamén nesta línea, non? De eu traballo normalmente persoal de limpeza que traballa pola tarde nos centros cando xa non hai pois alumnado ou profesorado no centro, si teñen que leválo igual. Bueno, eu primeiro collo testigo, non? Aínda que seguramente en algún momento Pablo ou Fran por alusións, non? Bueno, primeiro se estamos a falar de persoal de limpeza, seña propio ou dunha empresa, está claro, se dunha empresa ten que ter as súas directrices de prevención de riscos laborais vinculado á propia empresa. Entón, son determinadas cuestións que moitas veces frivolizamos un pouco con elas, non? Hai unha directriz xeral, hai unhas obrigas xerais, pero despois, bueno, as empresas teñen que dar as súas directrices tamén aos seus traballadores, non? Como tal, o estar solo nunha instalación non quere dicir que non teñamos que usar esa medida de protección, né? Entre outras cousas porque non é o mesmo que a nosa casa. A xente un pouco, de feito, me fai un pouco de, chamame un pouco a atención que as luvas sigas ten postas, pero a mascarilla di que, entre comillas, pois saber un pouco
seguramente pois lle resulte un pouco incómodo traballar, estar facendo labores coas mascarillas, seguramente non respirará ben, pero quizáis máis importante a mascarilla que as luvas. Por un pouco por o que dixo antes tamén Pablo, non? É unha cuestión un pouco de prioridade. Non porque esteñamos solo nunha instalación, non quere dicir que esa instalación estivese baleira ou que non ibese, houvese interconexión de persoas nesa instalación. Dende o momento que hai interconexión de persoas, dende logo son un claro defensor do uso permanente da mascarilla. E máis, tendo en conta, estou de acordo co que dix, tendo en conta co tipo de persoal, que estamos falando de persoal de limpieza. Non é igual que un profesor vaya pola tarde solo a clase. Correcto. A normativa che permite, bueno, se queres estar solo e tal, pero que o personal de limpieza está traballando limpiando coas papeleiras e con zonas onde hai estadísticamente, se hai bicho, hai máis bicho aí. Entón, eu penso que en este caso é máis que recomendable, sí. Pablo, alguna? No, vale. Vos traslado outras dúas preguntas. Unha, creo que ten algo que ver co tema que xa temos falado do papel. Nos pupitres dos nenos e das nenas colgan bolsas de tela ou de plástico para gardar individualmente os seus obxectos. Pregunta esta persoa se si poden ser un foco de contagio na aula. E logo outra pregunta, digo porque por si alguén que vaya a contestar quere ir planificando a resposta porque non será tan inmediata, no tema da ventilación non entendo de onde saen as porcentaxes de un ACH, un air change per hour, é un 63% de intercambio de renovación de aire, 2 ACH un 86% e 3 ACH un 95%. Entón, se alguén pode ir respondendo o das bolsas, mentres o que vaya a facer a clase de físico-química, preparar resposta, é estupendo. O das bolsas é ben fácil, é dicir, todo pode ser un material de contagio. Entón, eu miraría como que é unha ferramenta de traballo. Non se deben compartir ferramentas de traballo sin higienizar, pois as bolsas tampouco, por ser é un material de contagio. Sí, e máis, eu apuntaría como pauta un pouco de pais e nais que bueno, pois, igual que temos un higienizador en casa, na casa, pois, cando saíamos da casa, pois, aplicarle un pouco de higienizador a bolsa do pequeno e da pequena, e, bueno, pois, realmente entre a conexión, salvo que estañamos a falar de vehículo de transporte público, pois, bueno, pois, ao final non deixa de ser unha medida máis. Hai que iniciala da mesma maneira e, sobre todo, que difran non compartila. E, bueno, a ver se te deixamos un pouco de tempo, Pablo, para que resolvas a dúbida das porcentaxes. Estamos todos... De verdad... Que escuchando no sé ni es que no, de verdad, no soy, reconozco mi ignorancia, no sé dónde salen esos parámetros ni esa parte la hice yo, la verdad, no lo siento de verdad, no me siento capacitado para contestar eso. Pues igual transmitirla al profesor exactamente que puso eso en su temario. Carlos, a lo mellor ti, podes... Eu entendo, poido sair un pouco do paso, facendo un pouco vale. Exemplos para que... Eu vou te chungar man. Traducir un pouco a linguaxe eminentemente técnica de porcentaxes ao sentido un pouco común. ¿No? Me vale incluso o exemplo que puse anteriormente. ¿No? Se temos fumes, nunha estancia vemos claramente os fumes, non? O problema é cando temos gases e non os vemos. As porcentaxes de ventilación son moi claras. Non é efectivo unha ventilación solamente dunha fiestra, que o mellor se facemos unha ventilación de dúas, tres ou catro fiestras en función do volumen total da estancia a ventilar. Pero moitas veces non é os cartos que entran por os cartos que saen. ¿No? Bueno, pois aquí as ventilacións hai que ter un poquinho de cuidado con elas, porque non por abrir 20 fiestras, se non temos unha boa saída de ventilación, a ventilación non vai a funcionar ben. É un pouco o que quere dicir o término de porcentaxes, os análisis porcentaxes. Intentando sair máis menos e intentar non pisar a Marcos Deus, que foi o mestre o docente que fixo toda esta parte, que igual que a min é bombeiro de profesión, bueno,
pienso que un gran especialista en este tema. Sí, si queréis profundizo un poco más en esto, pues porque me tocó explicarlo en alguna otra ocasión, no porque saiba muchísimo de este tema, ni mucho menos. Lo que ocurre es que cuando abrimos una ventana y una puerta, o aire no se desplaza todo lo que está dentro de aula, no empieza a salir por la puerta solo ese aire que estaba dentro de aula y entrar un aire nuevo do exterior por la ventana, sino que o aire que entra por la ventana, así como entra, vais mesturando no sé un camino a puerta, suponiendo que tenemos una corriente muy clara, esas corrientes que baten puertas de toda a vida. No camino o aire que entra por la ventana, a ventana que yo tengo detrás, no sé un camino, ese aire ata a puerta, mesturouse con todo o aire que tengo en un despacho. Y por lo tanto, cuando sale, no sale solo aire que había dentro de mi despacho y quedó dentro del despacho aire que entró de fuera, sino que sale parte del aire que yo tenía dentro, pero también parte del aire que entró, que se fue mesturando por lo medio con el resto del aire. Entonces, cuando hablamos de este de un cambio de aire cada hora, hay que tener en cuenta que en ese intercambio de aire de fuera con de dentro, hubo mesturouse parte, y entonces parte queda. Por eso hay que hacer moita más ventilación para conseguir que saia. Esto se ve muy bien con los ambientes con fume, porque pese a que muchas veces entra bastante aire, tarda bastante en irse porque se diluye, no sale o fume todo en bloque. O gallá, ¿verdad, Carlos? A ir a todo fume en bloque por la puerta según abres una ventana. Vais se mesturando y vais haciendo fume cada vez más finiño, cada vez menos visible, menos perceptible, hasta que sale todo. Pues esa, yo creo que a misma dinámica que tenemos que aplicar para o CO2, que no lo vemos, ¿no? No sé si con eso espero que la persona que hizo la pregunta entienda un poco mejor el concepto. Temos dous preguntas que son máis ou menos semellantes, igual as fago xuntas. Si pode un neno acudir con unha FFP2 en vez de que con unha mascarilla cirúrxica, neno, un alumno ou alumna, e si tería que poñerse unha mascarilla cirúrxica un neno, porque as FFP2 infantis, a persoa que fai a pregunta, ten entendido que non están homologadas. Entonces esas dúas preguntas xuntas. O tema da homologación, yo deixo a Pablo. No hay problema, es decir, vamos a ver. Pienso que... Pienso que é unha cuestión un pouco de saber avaliar o concepto de protección das mascarillas, dos diferentes tipos de mascarillas, ¿no? Neste caso, estamos a falar dunha casuística especial, un neno, ¿vale? O nivel de contagios en nenos, pois é o que é. Pero tamén temos que dar conta de que unha mascarilla cirúrxica ten un nivel de protección. Ten un nivel de protección, sobre todo ten un nivel de protección de cara ao resto, máis que de cara a un propio. O sea, intenta todo o que seña aumentar os niveis de protección. Ben, perfecto. Pero tamén, como aumentamos os niveis de protección, restringimos un montón a capacidade de respiración correcta ou mellor que no caso dun neno hai que ter en conta, incluso un caso de tamén unha persoa maior. Moita actividade, moito nivel de filtración, un nivel FFP2 xa ten un nivel de protección importante, en determinadas actividades custa respirar, entón penso que non é, se o quere elevar, pois ten un nivel extra, moi extra de protección, non? Pero bueno, os niveis de unha mascarilla cirúrxica ou unha mascarilla higienizada pois son axeitados. Con respecto á certificación de que non están homologadas, eso xa lle deixo un pouco a Pablo. De entrada, mira, non é FP2 si non está homologada. Así, es decir, xa de entrada, es decir, non pode ser iso se non está homologada. Despois, penso que todo é cuestión de buscar o fabricante.
De acordo, eu penso que todo tal como está a situación, pero isto xa é porque, vamos a ver, o que me dice a mí a lógica, de verdade, non hai mascarillas para nenos homologadas todo Estado español, todo a posibilidad de comprarlas. Hombre, penso que sí, o que pasa é que hai que buscar os fabricantes centrados en ese tipo de producto, de acordo? Pero bueno, penso que só hai que buscarlas, pero eu penso que existen, non debería ser sin problema, de acordo? Entón, e respecto que se si, si non están homologadas, sean as son P2, así de simple. Outra, entendo que o mellor a que se refire, pues, que podan poñelo, pero non o sean, pero entendemos que aí entramos en outro terreo, que é o terreo de, bueno, pues, rozando o ilícito de marcar con un certificado de homologación o que non o ten, claro. Que eso xa capa ao noso control. Aí estamos a falar de outra cousa, xa. Claro. Entón, bueno, hai que, bueno, recordemos que nos protocolos lo que se marca es que se utilicen xénicas ou cirúrgicas, vale? Vale. ¿Existe alguna evidencia de contagio de COVID por consumo de alimentos o de bebidas? Que eu sepa, non. Ahora ben, imos ver. Isto é cosecha mía, cosecha propia total, vale? Temos que entender que se estamos comendo na familia, todos sin mascarilla, sin máscara, ¿no? De acordo, una comida familiar o con unos amigos en un restaurante, ¿de acuerdo? Estamos sin la máscara, nos al falar exhalamos aerosoles. ¿Es así? Esos aerosoles pueden caernos, aunque no nos veamos, es así, en la vida es así. Pueden caer encima dos platos de los compañeros, do vaso de al lado, etc. Pero eso le va siendo así desde que el ser humano pisó a tierra, ¿vale? Entonces, eu ao inserir os meus alimentos cando a outra persona estuvo falando en fronte de mí a un tono de voz incluso que eu de resto, que hai moito ruido, etc. e tal, pois sí, o de como, mira, isto se comproba, a forma máis fácil de comprobalo cando ti falas con un dispositivo digital, moito, moito tempo, acabas mirando para ele e te das conta que ten partículas, ¿no? E que está sucio, ¿verdad? Pois eso mismas partículas van na comida das demais. Eu, cando como esas comidas, non é que a comida este infectada, é que é as partículas que voan e que se depositan na comida. Non sei se me expliquei. Vale. Perfectamente, sí, moitísimas gracias. Vale, a última pregunta xa, porque xa levamos unha hora e bueno, para que poidamos despedirnos todos e non apurar as persoas que nos están seguindo. Deixadme ver así, tiña aquí marcada unha, vale. Unha persoa que traballa en unha cociña ampla, e fago esta pregunta porque vale cociña e vale calquera outro espazo, entendo. É necesario que teña portas e ventás abertas durante a xornada de traballo? Volvemos a recalcar o tema da ventilación, que é unha das cuestións que máis preguntas xeraron, e eu creo que vou despedir con esa pregunta, con esa temática, de feito. Bueno, eu penso que volvemos ao caso de antes, incluso que decía Fran, ¿no? O sentido común dentro do punto de vista, bueno, nunha cociña, centrándonos nunha cociña, intentando dar unha resposta a esta persoa, hai sistemas que incluso potencian os niveis de ventilación. O sea, xa non é tanto as entradas e saídas, senón que xa en unha cociña ten que haber unha campana extractora, ten que haber un sistema de extracción de gases, de fumes, e a maiores, por suposto, incluso podría dicir que estamos a falar dos locais mellor protexidos neste tema. Xa ainda por riba, fomentamos non solamente, é que aquí se xunta a peculiaridade que por ter ese sistema de extracción xa incluso non deberíamos de ter un punto de saída desa ventilación. Simplemente cunha fiestra aberta, o propio sistema de extracción de gases xa estaría facendo esa incorporación de ese arrastre e intercambio dos niveis de aire que imos ter nesa estancia.
Se xeneralizamos un poquinho, pois bueno, volvo ao sentido común que decía antes Fran. Non temos que ter as fiestas permanentemente abertas, senón que temos que intentar regularizar os tempos de ventilación para que esa estancia teña unha interconexión de aire limpo con aire supostamente viciado ou contaminado e que se intercambie, nada máis. É a miña opinión. Entendo que todo o mundo está de acordo. Bueno, pois se vos parece, o deixamos aquí. Abro unha pequena quenda de intervencións, por si queredes, hai algo que vos quedará no tinteiro, hai algo que queredes recalcar, simplemente despedirvos do alumnado do curso. Vou a recalcar que a sesión está sendo gravada, por si alguén despois di que non me quedou claro o que dixo Pablo ou que eu quería tomar nota do que dixo Fran, vades a poder vela de novo despois, non vos preocupedes, e tamén a outra sesión é gravada, co cal podedes ver as respostas dos 6 profesores, algunhas preguntas repítense, outras posiblemente non, en función de que nos dá tempo en cada grupo e do que nos estendemos. Non quere decir nada porque a veces con unha mesma pregunta, eu fixen algunha pregunta que tiña 3 máis para facer e que xa tachei porque as vosas respostas xa respondían a outras preguntas que había máis adiante e xa non as fixen, non? Darvos as grazas pola vosa capacidade de transmitir calma e tranquilidade á hora de enfocar esta situación e de encarar pois os riscos aos que nos estamos enfrentando pois con certo sentidiño. E únicamente vos abro esta pequena quenda para que vos despidades e se hai algo que queredes comentar, pois somos todo oídos. Bueno, eu agradecer a vosa iniciativa, penso que é unha cuestión a ter moi en conta, e tamén agradecer a toda a comunidade educativa do comportamento que está a ter, porque indirectamente ahora mismo a nos tócanos un pouco máis que defender, apoiar e dar un pouco de resposta de apoio a todo este sector, pero que, bueno, personalmente teño unha nena de 5 anos donde me sinto moi vinculado ao que están facendo os mestres nos centros educativos e para min teño que dicir que esperábamos moito máis problemas, de feito, pois estamos a ver de que se están a ter uns comportamentos exemplares e os resultados están a ver que son efectivos. Polo tanto, animar a xente a que siga ese comportamento, aínda que teñan as dúbidas son normais que existan, bueno, pois na parte que me toca a mí neste caso, pois agradecer a colaboración e poder ter a colaboración neste sentido. Moitas gracias. Bueno, pois eu dar a todo mundo as gracias pola participación, decir que a educación non pode parar, é un dos sectores que non pode parar. É o que eu vivo desde dentro, estou moi contento porque está, en xeral, funcionando moi ben. Temos moi, moi, moi poucos casos. Non sei, en outros sectores non me meto se funciona mellor ou peor na estolería, pero na educación está funcionando moi ben. Así que toda iniciativa como esta, que chegue antes, despois, eso xa é discutible, pero toda iniciativa deste tipo é boa. Así que gracias a todos. Ben, eu adherirme ás palabras dos meus compañeiros, evidentemente, é dicir, felicitar ao sistema educativo e aos docentes, e a todo, bueno, personal docente e non docente xerai, do esforzo que están facendo. Lembrar de que simplemente hemos escoitado moitísimas cosas ao longo de todo este ano, unos meses xa, e tal, e que tanto todos estamos facendo un esforzo para e que las cosas vayan con sentidiño, que eu penso que se está facendo así, porque, como dixeron meus compañeros, nos colexios apenas hai casos para a cantidad de xente de nenos que traballan en eles. De acordo? Entón, hemos de lembrar de as cosas con sentidiño, e cando queremos informarnos en sitios adecuados. Existe la página web del Sergas, la del Ministerio de Sanidad, etcétera. Yo simplemente un último llamamiento voy a hacer a esto, que o tema das redes sociais e todo iso. De acordo?
hai moitísima xente facendo un esforzo porque exista unha información veraz e contrastada para que os cidadáns os traballadores e traballadoras podan tener esa información e usala. Entón, o que pido é que fagamos iso e vayamos ás fontes coherentes e verificadas. De acordo, moitas grazas. Moitas gracias aos tres. Xa sabedes o que pasa cando un o fai moi ben, que non lle deixan escapar, e volveremos a contar con vos seguro para máis accións. Moitísimas gracias pola vosa dedicación, pola vosa claridade e polo voso esforzo na elaboración duns materiais que eu creo que quedaron francamente espectaculares. Nada máis, dar vosas gracias de novo e esperamos vervos moi pronto en máis accións de prevención de riscos, porque neste curso falamos de COVID, pero seguro que nos quedan moitos máis temas interesantes por abordar. Nada máis. Bo día. Bo día.